O Grupo Municipal do BNG acabamos de rexistrar un recurso de reposición contra o decreto de convocatoria do Pleno Extraordinario sobre o accidente dos Saltamontes que foi solicitado pola oposición, no que o alcalde, de maneira abertamente ilegal, suprimiu a súa comparecencia da orde do día, vulnerando de maneira grave os dereitos fundamentais dos concelleiros e concelleiras da oposición para impedir que o Pleno, como máximo órgano de representación democrática da nosa cidade, poida exercer a súa función de control e de fiscalización da acción de goberno. Este recurso é a derradeira oportunidade que lle damos a Abel Caballero para que rectifique unha decisión arbitraria e contraria a dereito que se basea na idea desquiciada de que é o grupo de goberno, coa súa maioría, quen decide se o goberno debe comparecer ou non diante do Pleno. O recurso inclúe unha amplísima fundamentación normativa e xurídica que demostra como a exclusión do punto de orde do día da comparecencia do alcalde é contraria a dereito e supón unha decisión inxusta, aberrante e profundamente antidemocrática que, do punto de vista legal, constitúe un flagrante desvío de poder e unha clara fraude de lei. Pretender limitar ilegalmente o exercicio dun mecanismo de garantía institucional como é a convocatoria dun pleno extraordinario por unha cuarta parte da corporación, isto é, por unha parte minoritaria, é un exercicio de pura e dura autocracia. Tentar xustificalo invocando artigos do regulamento do Pleno que son só de aplicación para os plenos ordinarios ou mesmo aludir de maneira delirante ao regulamento do Parlamento de Galiza como fixo en datas recentes o portavoz do Grupo Socialista demostra o nivel de desesperación do goberno municipal para evitar que Abel Caballero poida dar a cara dunha vez por todas e ofrecer explicacións sobre a xestión dun accidente mortal e da situación insostível que supón a súa decisión de manter no seu posto a concelleira de Seguridade tras a súa imputación xudicial por un delito de homicidio imprudente. Desde o BNG actuamos con absoluta claridade desde o inicio, defendendo que as viguesas e os vigueses merecen explicacións e respostas diante dun feito tan grave como é que un veciño perdese a vida nun accidente nunha atracción de feira que estaba en funcionamento malia non ter autorización municipal. Forzar esas explicacións e garantir que o Pleno poida interpelar o Goberno para aclarar a súa xestión, unha xestión que, segundo o auto xudicial de procesamento polo que este imputada a señora Rodríguez Calviño, non exerceu debidamente as súas competencias en materia de seguridade, foron e son a principal motivación de que o BNG, xunto ao resto da oposición, promovésemos a convocatoria do Pleno Extraordinario. Mutilar esa sesión eliminando da orde do día a comparecencia de Caballero é unha inaceptável tomadura de pelo ás viguesas e os vigueses. A responsabilidade política non pode ser un enunciado baleiro e ningunha maioría, por absoluta que sexa, se pode traducir en impunidade. Ten que exercerse con feitos. Por iso dicimos con rotundidade que un alcalde que se nega a comparecer non é digno de ser alcalde. Este recurso tivo que ser formulado en solitario polo Grupo Municipal do BNG ante a incomprensível negativa do Partido Popular a facelo conxuntamente. Non coñecemos os motivos nin comprendemos a que se debe esa decisión, pero o BNG sí vamos a dar a batalla ata o final para que o pleno convocado pro vindeiro 19 de xuño non sexa unha pantomima, para que non sexa unha nova sesión inútil onde todo quede sepultado polo rodete absolutista de Caballero sen dar a cara, sen dar explicacións e sen se someter ás preguntas da oposición. Nese sentido, tal e como se recolle no propio recurso, advertimos de maneira clara e directa a Abel Caballero de que se non rectifica, reservámonos exercer todas as accións a nivel xurídico ou de amparo que procedan para evitar este novo atropelo á democracia por parte dun alcalde erixido en emperador. E mesmo para exixir as responsabilidades que deste acto ilegal se deriven. Porque en democracia non todo vale e prevaricar para vulnerar dereitos fundamentais non pode saír gratis.